Ola a todos, estamos en un lugar precioso do sur da provincia de Lugo. Viñamos ata aquí para presentarvos a un dos grupos máis veteranos da música tradicional. Hai unha canción que di que 20 años non es nada, pero non estou de acordo, porque para que un grupo de música tradicional se manteña durante 20 anos necesítase moitísimo esforzo, moitas horas de traballo e sobre todo moito amor á música. De todo iso teñen de sobra os protagonistas desta noite, que segundo dimos entendidos, interpretan como a ninguén a esencia da festa, a festa con mayúsculas. E como hoxe fai unha noite preciosa para ir de festa, pois queremos presentarvos a Xarín, os gaiteiros do Incio. De pequeno pois vas vendo gaiteiros, vaiche entrando o ronquiño na cabeza, cando estás no pazo e hai as alboradas ves os gaiteiros, pois atravesouse, digamos, a música no meu camiño. Porque sempre quixen así tocar nun grupo, bueno, nun grupo que tocara en palcos e que tocara por aí, e sempre foi a verdad, para mí unha ilusión. Hai dúas pezas que soaban sempre que as levo bailando 1000 anos, eu sin saber nin que eran de Xarín, nin nada, hasta que ali un día no ensayo, vin o tal, puxeron a canción e dixen, ostras. Non houve unha, por decir, vamos por esta liña, queremos tocar este tipo. Non, foi salindo. Botamos moito tempo, pois, tocando en alboradas, e iso, pois, eu penso que a filosofía foi o que fixo a filosofía do grupo, non? Estar polas casas, ir polas casas. Facemos moita música, o sea, alegre, para pasalo ben todos, tanto o público como os que estamos agora no escenario, estamos tocando na rúa, onde sea, vamos, é un grupo, penso que alegre, ou eso procuramos. O ano pasado, agora onde estábamos de vacacións nos Pirineos, chamaronme, que temos que tocar o día tal, e ainda me iba a quedar uns días máis, e, bueno, pois arranco, vámonos para lá. Hai unha festa, vamos tocar. Toda a xente que vivíamos aquí no val que chaman do Incio, que está aí pola parte de abaixo, pois viñamos a tomar as augas de pequenos para abrir o apetito. Isto é auga mineral de ferro, toda a montaña que hai detrás é de ferro, de feito hai moitas minas por aí que se poden ver de onde sacaban o mineral, e dicían que tomando en ayunos que se abría o apetito. Era certo, porque viñamos 2-3 kilómetros subindo pola montaña arriba, sin almorzo, e ao chegar aquí, pois comíamos, pero vamos, ainda que fora un clavo. Isto bebes un vaso de auga desta fonte, é igual como que come un martelo e tes mineral de ferro para todo o ano. Moita xente de por aquí, a xente máis maior, ten unha fe moi grande nestas augas, non só para abrir o apetito, senón que curan prácticamente todo. É milagreira, que, por certo, cando veñades, pódese coller auga nunha mão, se hai moita sede. Como vedes, o color do ferro
invadio todo despois. Isto é moito mellor que as espinacas que tomaba Popeye e todo eso, A auga do ferro do Incio. Temos que estar convencidos todos de que na paisaxe se gardan tamén moitas cousas que nos libros non salen. Decía Manolo Rivas que a tradición nunca traiciona, porque a tradición é o fruto, digamos, de todas as generacións que pasaron antes que a nós. Que sería de nós, dos gaiteiros, se non pudésemos tocar as pezas que tocaron hai 20, 50, 100, 150, 200 anos e pensade que son pezas que non quedaron escritas nun papel. E unha gaita, posta a tocala e tócala, pero é aire. Eso queda no aire, queda na paisaxe, pois quedou nos vellos, quedou nos gaiteiros, quedou en moitas cousas que nós, ao final, podemos conectar con alguén que as tocaba, que as oímos de pequenos ou por aí. Entón, a tradición, para min, é unha das cousas que nadie, ninguén, en ningún país, debera esquecer. É zona de músicos por aquí? Sí, moito. A quen lles debemos moito son os sairiños da Antigua. Oín falar deles, sí. Os sairiños da Antigua, que dixeronme que recordades un pouco sí, a eles. No, bueno, ojalá, ojalá. Por que? Porque, bueno, era a esencia, o sea, eles eran a xente que todo o que é o tema tradicional traballaron moito, temas que nos tocamos, pois eran recollidos del, non? De Pedro, concretamente, que era así un pouco, viña a ser o líder do grupo, non? E é o único que hoxe en día que está vivo, non? O resto xa todos morreron. E foi nun seu momento, cando nós nacemos, pois el viña, bueno, aparecía por ali polos ensaios, non? Cando estábamos tocando, e, bueno, viña ali a ver o que había, tal, nos comentábamos, Pedro, que tal? E que vos dicía? Sempre era a mesma palabra. Ben, vai, ben. Na rúa tes un contacto máis directo ca xente, cando vas tocar unha aldea, pois entras nas casas, tes un contacto máis directo ca xente. Ainda que ao mellor se aprecia, dáselle menos valor ao que tocas, non? Trátase máis de... É curioso eso, de facer un pouco de ruido e enseñar o traxe. Pero... Ides polas casas con vestidos de gaiteiros e claro, todo. Claro. Sigues entrando nas casas e isto, e tomando rosca en todas as casas, e o licor café de todas as casas, sí? De vez en cando, sí, por que non? E como se sobrevive a eso? Comentan que sodes un grupo, bueno, que mantedes a tradición, a música de festa, o ambiente de festa. Sí, porque o que intentas cando tocas, eu penso que, o sea, aparte de que a xente o pase ben, é tamén pasalo ben ti arriba, o sea, non sei, tocar unha peza alegre, pois tamén te anima a estar tú tocando e movéndote, non sei, un pouco música de festa, o que intentamos facer. Que dis nas presentacións do grupo? A ver. Nos contamos historias das pezas, de como foron feitas, de onde recollemos, de onde as escoitamos. Por exemplo, que sei, o Paso Dobles de Moñeira. Esa é unha historia que ven na Serra do Caurel, onde o lobo é o rei da serra, aínda hoxe, pois ocurriu que nun inverno viñan os lobos moito aos povos e a xente tremía co medo. Entón acordaron de chamar ao gaiteiro que hai no Carballal para que falase cos lobos. O gaiteiro colleu a súa gaita, saliu ao monte, puxose a falar cos lobos, tocoulles unha peza, reuníronse co gaiteiro, arrancou con todos os lobos de Carballal hasta Paderne. Cando chegou a Paderne, parou, deixounos ali e volveu para o povo. Pois o povo quedou contento do gaiteiro que os librou dunha plaga de lobos, por exemplo, outra cousa. Esa é a versión galaica do flautista da Melín, Non, é a realidade. Eso nós contamos, normalmente, falamos de cousas que recollemos da realidade.
A suave música do violín define en parte o carácter de Iria. Ela é a última incorporación de Xarín. É de Lugo, pero Santiago tentouna. Aquí traballa, asiste a todos os concertos que pode e saca uns cartos tocando na rúa. Así, desapercibida entre a música e a xente, Iria deleítase. A miña nai encanta a música, é unha apasionada da música. E xa, dende pequena, xa o de meterme no conservatorio xa foi cousa dela. O de veña, vou te meter no conservatorio, a ver, escolle instrumento que che gusta, me gustaba moi violín, pois veña, vamos polo violín, tal. E sempre me apoyaron moitísimo e fixerono todo porque estudiase música. Que intimida máis? Estar en un palco, enriba dun palco e ver xente? Intimídate máis que estar a pé de rúa? Sí, e a xente pasando porque non está aí para verte a ti. Eles pasan por aí porque lles está de paso. Estou aí, se queren fíxanse, se non pasan de largo. O estar nun escenario e ver esa xente, supón que van aí para verte, que tes, non sei, estás aí para ofrecerlles algo. Pois postos a ofrecer, velaquí temos o xeneroso Luís, sobra de enerxía para dar e tomar, porque este sarrián de faz e verborrea é inesgotable. Presidente dunha asociación cultural, mestre de baile de música, clarinetista dunha blues band, enxeñeiro e compositor de algúns dos novos temas de Xarín. Unha xoia. Empecé de maior, empecé xa che digo, 19 anos, bailando e despois aos 21 empecé a coller a gaita e a afición. O meu avó ser músico, pois sempre queda algo, non? Sempre me meteu na sangre, porque desde que era un novo, desde os 6 anos, pois, o meu avó estaba encima, toca e toca e toca e toca. O Woody Allen de... Woody Allen, non? De Sarria? Sí, de Sarria, sí. Eu o clarinete levo moi pouquiño tempo tocando, non? Levo un pouco. Toco, aínda non o metimos no grupo, pero estou así tocando un pouco de jazz, porque me gusta moito a música. Os 12, 13 anos deixar a música. Por que deixaches a música? Pois porque meu abuelo morreu e non sei, me enfadei ou algo así. Non sei. Con quen te enfadaches? Non sei con que me enfadei, pero supoño que sería pois porque meu abuelo morreu e entón non sei, pillelle un pouco de manía. Con todas as cosas que fai, delle tempo de facer unha enxeñería, non? Aí sí. Enxeñería que? De mecanización, bueno, unha agropecuaria, de construción e mecanización rural. Traballarías mellor de enxeñeiro ou de músico? É unha boa pregunta. Gracias. Pa min a música, sí, se pudera vivir dela, prefería vivir dela. Pero bueno, xa se sabe que da música viven 4. Luís, tocas? Sí, a ver. A ver, eu fago de trin, vale? A ver si dou logo. Eu fago de trin. Va. Vamos allá. Como a Luís, Tonono vive en Sarria porque o traballo manda. Ele é empregado bancario por obrigación. Pero cando se deixa levar pola devoción, o seu é a informática e a música. E canto máis animada, mellor. Pois eu empecé aos 14 anos, xa co acordeón. Foi o único instrumento que tuve. Un poquinho, pois, bueno, empuxado pola afición do meu abuelo, que non era músico, ni nadie na miña familia é músico, pero, bueno, foi un instrumento que sempre lle gustou moito e feito foi el que me comprou e me animou para empezar. Traballo nun banco, xa. Unha desgracia como outra calquera, pero, bueno, algo ten que dar. Como en todos os grupos ten que haber alguén que leve o da pasta. E aquí está Toneo que leva da pasta, ou non? Sí, pero pouca pasta se leva, Os grupos non che moito traballo ese, de levar a pasta, por desgracia. Canto cobra o vosso grupo por ir a unha festa? Por curiosidade, por se alguén os quere contratar. Pois si dá alrededor de 1.000 euros. Alrededor de 1.000 euros. Sí, que é unha actuación de noite. Tono non era veciño de Suso cando eran pequenos, pero un día Suso tivo que deixar Rubián e marchar a Barcelona. Cando volveu traía a música dos Rollins na cabeza, pero de seguida cambiou pola gaita. Agora vive en Monforte da clase de música, é alumno do conservatorio e toca tamén cos Teixeiras para compensar as alboradas dos primeiros tempos de Xarín. De pequeno estuve en Barcelona, aos 16 anos, pois sí, foi cando viñen para aquí, e xa empecé co tema da música tradicional, que eu viña máis dos Rolling Stones e desas cousas. E en Barcelona, bueno, xa escoitaba cos meus pais Milladoiro, puxan os ventos desde pequeno,
Tamara, despois ao vir para aquí, vas ao Festival de Ortigueira, e entrache o sonido da gaita, faite vibrar. Te tes dúas obligacións pequenas, me parece. Dúas obligacións pequenas, sí. Unha chamase Brais e a outra? Xana. Xana é moi pequeniña. Sí, ten 2 meses e medio. E xa escoitou a seu pai? Tocando? Sí, tocolle moitas veces con a flauta, cando está así un pouco incómoda, empezas a tocar e empeza a mirar para os dedos e tal, e quedase... Non sei se é pola música ou polos dedos, pero quedase mirando. Neme foi dos poucos da súa xeración que quedou no Incio. Aquí abriu unha librería e despois unha ferraxería, na que curiosamente os veciños tamén poden mercar o xornal, por exemplo. Eu, quizás, pois, bueno, tamén apostei, según pois, moitos meus compañeros pois, tiveron que marchar, pois eu apostei tamén, dixen, pois non, de momento, pois, quero me quedar, son do Incio, e, bueno, pois casi a miña generación, pois, bueno, estaremos aquí 3 ou 4, non? Que nos quedamos por aquí. Desgraciadamente, este é o gran problema de todos os, ou da gran maioría dos pueblos de Galicia, non? Eu viña dun seminario, tocabas unha guitarra. Era a Te experiencia... aprendiches a tocar nun seminario? Sí, a guitarra, sí. Eu iba pa cura, pero non me quixeron. Bueno, pois non perdemos un gran cura, ganamos un gran músico, pois mira, estupendo. No Incio tamén naceu Cosme, aínda que agora traballa en Sarria. É mestre, pero un deses mestres que engaiolan os nenos ca súa inventiva e con ese xeito de converter en fábula as cousas da vida. Bueno, eu son un mestre normal, que especialista en matemáticas, pois andando polo mundo, pois nesta terra do Incio había tradición musical desde moito atrás. A min tocaba algo na familia por parte dos meus avós. O primeiro destino que eu elexín foi Ortigueira. E cando elexín na Coruña Ortigueira, había centos de maestros, claro. Eu podía elexir Santiago, Coruña, entón dixen Ortigueira, oíuse un e este que fai? Pois eu iba ca idea de aprender a tocar a gaita. Xérame que estabas namorado. Eu sempre estuve namorado, de feito. Nadie o reconoce, non? Nadie o reconoce, pero moito de meterse a gaiteiros, pois ven polo amor, porque que máis que menos, o mellor non o dicen, pero vían as rapazas, pois mira, o gaiteiro tocando, bailaban as rapazas, facíamos bailar rapazas, facíamos tal, e que máis que menos, pois atopamos un pouco os amoríos, eu, en concreto, topeinos aí. Mira, saleume bárbaro, contáchesme todo isto, eu preguntábache polo amor ao Incio, ese que te dou. Home, pois o amor ao Incio... O meu era o enamoramento ese do Incio. En fin, eu falaba da miña muller, pero a miña muller tamén forma parte, digamos, da paisaxe do Incio, porque é unha muller que naceu aquí. Este home é capaz de... Juntámonos aquí un grupo de amigos, que Xarín, que non sei, dentro de nós tiñamos a idea de esa felicidade que nós vivimos de pequenos, cas alegrías da festa dos gaiteiros, de tamén ser nós algo deso. Ele estaba aprendendo a gaita e estaba aprendendo a gaita a tocar con Suso, con outro compañero, estaban os dous na mesma academia, non? Bueno, aprendendo a tocar a gaita. Entonces el dice, bueno, pues necesitamos un bombero e un tamborileiro. Pois había un rapaz que tocaba a batería. Bueno, pois ese vale de tamborileiro, ten que valer. E depois haber outro así que teña tal, que a música que lle gusta e tal. Dixo, pois mira, me gustaba a música, pois o bombo. E dixemos, había unha festa no noso pobo que non estaba feito. O día da feira, hai que fazer a festa, non hai que viña a tocar, non hai que tal. Vamos xuntarnos, me cache na mar e facemos a festa nós. E aprendemos 2, 3 pezas, me parece, ao principio.
Si non, vámonos de alboradas. Entón, se nos piden máis, Repetimos. nos dous. Era andar de casa en casa, pois era alternando. Esos dous había que alternalos. Con tan mala suerte que chegamos ese día pola mañá e unha das gaitas pinchou, non podemos tocar. Estábamos, bueno, traballando con 100.000 cousas. E Cosme, isto vai me matar, se o poñedes, me vai vai contar matar, algo porque me dixo, interesante. non digas o do gato, e digo, pois vou Venga, va. decir. Ten un gato. E pois el dixo, estou canso de que os meus animales poñolles un nome en galego e lle mo traduzcan ao castellano. Entón puxolle un nombre inventado que era Xarín o gato. Mira, que foi do gato? O gato. Tamén aquí chivaronche todo, Aquí o grupo Xarín ven, ou démoslles o nome, depois de moito discutir, non atopábamos, bueno, pois un tradicional é moi longo, moi corto, non é redondo, non é eufónico. E andaba un gato por ali que se chama Xarín. Oye, pois Xarín, sona ben, Xarín, musical, Xarín, galego, e pois Xarín. Claro que o gato era un deus celta reencarnado, que era o deus da auga, que era parente de Breogán. A mí non me metas a moto. No, é verdad. O primeiro disco de Xarín estaba cheo de música da súa terra, soaba distinto e grande, todo un éxito, pero eles seguiron o seu, alboradas, pasacalles, facer algo de palco e sobre todo gozar ca música e ca festa. En fin, que tocaron e viviron. Houbo os que buscaron moza, casaron, tiveron fillos, pasaron por distintos traballos. En canto ao grupo, algúns marcharon, outros viñeron, pero 2 décadas despois, os máis resistentes aí seguen, con máis experiencia, con moita forza e con moita ilusión. Tanta que, atención, Xarín saca disco novo, oístes ben. En el atoparedes novos temas de composición propia e, por suposto, outra miradiña ás raíces. O tempo. O tempo tratounos ben. Tenía outro o tempo que pasou. Que botas de menos do Xarín de hai 20 anos? Aparte de que tocabades máis a pé de rúa. O pelo. Non levabades monteira. No. Eso solucionase cunha monteira, Eso foi o que non lo tirou a monteira. Como vestí o grupo dentro de 20 anos, de outros 20? Outros 20? Sí. Non sei se seguirei dando pelo, cosa que os outros. Pero se tes un montón de pelo. Os outros perderon, pero eu ainda manteño o de todos, me parece. A min o pelo vai ser raro que me medre. Pero como falades todos do pelo? Que cosa máis curiosa. Eu 20 dentro de 20 anos, pois espero que jubilado, cun bastonciño, a ver. Pois estaréis sin pelo como eles, supoño. Pero que María vos sempre a todos co do pelo. Claro, porque é unha cousa así... Porque Suso nos absorbe toda a enerxía da melena, Suso. Tendo en conta que o grupo ten 20 anos, eu teño 22. Sí, pero daquelas eras cuarentona, non chos vai quitar nadie. Non sei, pues anda aqueles. Eso parece gracioso. Que vai a túa Xarín, que fagas a presentación como faz habitualmente. Ui, a presentación non é por nada, nós facémosla case sempre ao final. Normalmente empezaba a percusión. Ta, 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 ta. Facetes como nas orquestas? Sí, sí, bueno, que as guai. orquestas copiaron de Xarín, pero xa vale. de cando antigamente. Entón, pues, aquí, quen é o que manda na banda, neste caso pode ser eu, pode ser a Iria, pero vamos, vou presentar eu, pois, o xefe dos pelexos, dese pelexo de cabra que onte tocaba no monte, pero hoxe toca Carrabea, o amigo Cosme, pam, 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 entra a percusión. O xefe do tamborilo que peta sempre, o as cunchas e o charrasco, que pon a ilusión no grupo e eses arranxos complicados. Nemesio. De repente, ois unha flauta, unha delicada, como un paxaro, desde as terras de Rubián. Aparece o noso gaiteiro que colleu a flauta de metal, dese metal das terras do Incio, para deleitarnos a todos, Suso de Rubián. De repente entra en acción o fuelle poderoso do acordeón. Desde Rubián, o dono das teclas e dos baixos, o centro do grupo, o poderío total, Totono. E por último, entra o acordeón delicado, que neste caso sería a membra femenina. A membra, Xunto coa tradición celta, procedendo das terras de Irlanda, Iria, a última incorporación do grupo, e como sempre, molido de alguén, sempre teño que repetir ao final, como antes falou mal de min, vou falar mal dele. O último que entra o grupo, o gaiteiro soleador, o que lle enseña aos pequenos a bailar e a amar a súa terra, Luís, o gaiteiro solista do grupo Xarín. Entón, empezaría toda a banda a articular, pim, pam, pam, pam.